Cal é a túa temática? Túas actuacións van de amor, as cancións ou van tamén de identificacións non me sale a palabra, pero xa me Hai de entendo. todo, hai un bo remix, de cousas, porque, claro, que ao final que é a vida? A vida ten amor, tamén ten desamor, pero tamén ten problemas sociais, pero tamén... Entón, ao final, eu falo un pouco, non hai sabes, hai unha Tamén mistura. tes problemas comunicativos, porque ti se falas unha cousa demais, o mellor parecelle mal aos outros e tens que ter cuidado. Sí, pero tamén che digo unha cousa, é dicir, obviamente, se eu digo algo ferinte a propósito, pois obviamente tal, pero pois non podemos controlar, non, como lle van caer as cousas ao resto. E moitas veces, se dis tú, non vou dicir, pois eu que sei, que hai un problema ca vivenda, non vai a ser que se enfade a xente que se este forrando con isto. Entón, é dicir, ante unha injustiza hai que señalala e ten como consecuencia que hai xente que lle vai parecer mal, sabes? E ás veces hai que asumir esa consecuencia.